Ola, que tal? Moi boas tardes, como están? Hoxe é martes, é día de Conexión Galicia. Moitísimas grazas por estar pendentes do noso programa. Nós xa tiñamos ganas de facer o programa hoxe porque hai moitas cousas que contar. E para sorpresa de ninguén, prácticamente todo o programa imos falar do Papa León XIV, que, como saben, estivo ata hoxe pola mañá aquí en Madrid desde o sábado e agora está en Barcelona, despois vai viaxar a Tenerife e tamén a Gran Canaria. Pero primeiro vou presentar os tertulianos que están hoxe no Conexión Galicia. Iván Gil, que tal? Moi boas tardes, xornalista galego en Madrid, xornal El Periódico, como estás? Eso é, pois moi ben, aquí andamos. Moita tela que cortar, non? Con o tema do Papa. Bueno, agora veremos. Aí daba o xornalista de Cadena Ser, como estás? Ben? Moi ben. Sí, con gañas de comentar e de darlle un pouco de contexto. Temos, como di Iván, material de sobra. Sí, bueno, material de sobra cun único protagonista, ou máis único, un protagonista no centro de prácticamente toda a órbita da actualidade destas últimas horas. Sabe moito de actualidade. María Jamardo, que tal, como estás? Moi boas tardes, xornalista galega en Madrid, xornal El Debate. Pois o representante de Deus na Terra, que é omnipresente igual que o seu xefe, non? Así que está coopando e cooptando ben a xenda informativa o Papa. Ajá, tiñas esa reflexión así preparada, esa espontánea, porque foi como unha cousa de divindade. Claro, escoitándote a ti falar da órbita, da actualidade, desa presencia casi unánime, non? Exclusiva nos medios de comunicación, pois... Que está en todas partes un pouco, non? Totalmente. Sí. Paula Fraga non está en todas partes, ni moitísimo menos, pero sí que temos a sorte de que está no Conexión Galicia hoxe. Que tal, Paula, como está? Xornalista galega en Madrid, columnista del Español. Pois moi ben, eu chegando a donde podo. Non coa divindade que quereríamos nin as capacidades que ten o Papa. Bueno, hai unha pregunta que se repite moitísimo en Madrid estes días, ou que se repite, ou que escoitamos as persoas que estamos aquí por traballo como a min ou polo que sexa. A primeira pregunta: tivestes a oportunidade de ver o Papa? E a segunda pregunta: quen de aquí, ou a pregunta que nos facemos aquí en Madrid estes días, se fuches o concerto de Bad Bunny? Non? Son as dúas preguntas, non sei se compartides comigo esta reflexión. Aí estamos vendo a Bad Bunny na polémica ou non tan polémica, pero sí debatida e comentada casita dese concerto. E hai outra pregunta que tamén nos facíamos moito nestes últimos días: terán a oportunidade ou a ocasión ou as ganas de coincidir e de verse Bad Bunny e o Papa León XIV? Había esa dúbida. Bueno, pois acábase de desvelar ese misterio. Sí que se viron, coincidiron no Estadio Bernabéu no acto multitudinario que houbo este domingo ao que asistiron unhas 80.000 persoas, que para que fagamos unha idea e podamos comparar, 80.000 son as persoas que viven, por exemplo, na cidade de Pontevedra. Pois toda esa xente xunta concentrada estivo no Bernabéu este domingo escoitando o Papa e participando nun evento multitudinario no que o Papa tivo tempo de ver a Bad Bunny. Quen quere comentar isto primeiro, tanto o da casita como ese encontro de Bad Bunny co Papa? Sí, a verdade que había bastantes rumores, non? De que podía haber un encontro, non? Coincidían os dous aquí. Eu creo que o Papa xa fixo algún tipo de mención a Bad Bunny, e de feito, o que acabas de comentar, non? Dicía, en Madrid a xente nova vai ver tanto a Bad Bunny como a min mesmo, non? Bueno, a verdade é que se me quedou a expectativa un pouco corta. Pensei que iba a intervir no acto de sociedade civil. Ao final parece que foi un encontro privado, ca súa familia, igual que tuveron outras personalidades. Pero, bueno, eu creo que un guiño e vai completamente na liña comunicativa deste novo Papa, non? Moitos guiños a xente nova, vímolo estes días polas rúas de Madrid, o que teño relación ali ao lado de Cibeles os días previos como moito influencer, non? Grabando vídeos, Instagram, redes sociais, etc. Bueno, eu creo que é unha forma de acercarse á xuventude a nivel comunicativo é un guiño. É un guiño, moitos guiños sí que estivemos vendo ao longo destes días e que nos quedan tamén por verlo Papa. Para ser xustos, estas imaxes da casita de Bad Bunny, o concerto era como o tema que ás veces poñemos ao principio do programa un pouco máis distendido para falar como curiosidade, pero que agora uniuse co tema de que sí que se viron Bad Bunny e o Papa, entón parece que lle estamos dando mellor máis importancia da que ten, pero tamén a desculpa era falar do tema da casita. Algún dos que estades aquí tivo a oportunidade de ir ao concerto, a un dos concertos de Bad Bunny? Aínda queda tempo, ata o 15 de xuño, aínda vai estar aquí en Madrid 10 concertos. Eu, dende logo, non fun e non iría baixo ningún concepto, porque non me gusta a súa música. Pareceme que as letras da súa música son especialmente denigrantes respecto á muller. Creo que é máis que lexítima a crítica dende o feminismo, dende a cultura que se lle poida facer, non? O gallá
o Papa fale ou haxa falado con el nesos termos, non? En todo caso, estou de acordo co compañeiro de que pode ser simplemente un acercamento á xuventude ou un guiño á xuventude. En todo caso, como digo, eu non recomendo ir os concertos de Bad Bunny, independentemente de que creo que a crítica non é señalar a quen lle guste, nen moitísimo menos, non? Porque tamén... Aquí hai como dúas cousas, non? O concerto en si mesmo, o evento en si mesmo, que aparte ten unha repercusión económica brutal, máis que a repercusión da visita do Papa, e ademais tamén o tema da casita. Claro, o tema da casita é que realmente ao final, el que se quixo abanderar duns principios progresistas, duns principios, fala moito da súa patria, e finalmente, para min é unha representación dun elitismo e dun sexismo tremendo, escollendo as mulleres máis guapas como ganado entre o público e as influencers e a xente millonaria, rica, influencer que levan, todos finalmente creo que vulnerou esos principios que máis que el dicía defender, incluso potenciaran ou abanderaba ou máis decían que os tiñan dende fora, porque el tampouco é que fora o gran abanderado de nada. O sea, realmente eso a min o que me di é que estamos faltos de referentes políticos verdadeiros, entonces calquer cousa que se asemella a unha crítica, como fixo a crítica a Trump ou fixo a crítica ás políticas emigratorias de Trump, xa parecía, hombre, non, vamos a buscar referentes filosóficos e políticos noutros lugares, ele é un artista e podeselle facer a crítica cultural ou a crítica concreta da casita, pero sen máis. Aida. Bueno, hai que dicir que a casita é un espazo dentro dese evento multitudinario que é o concerto de Bad Bunny, onde os primeiros días había como olladores que entre o público escollía a xente, teóricamente, polo que vimos eses primeiros días, máis guapa ou que poderían ter unha maior influencia, digamos, de imaxe ou visual. É certo que houve moitas críticas neses primeiros días e foron avanzando os concertos porque ten 10 previstos aquí en Madrid, foi cambiando bastante o perfil desas persoas, pero igualmente o debate seguiu aí. E ademais de ser as persoas visualmente ou, digamos, normativamente máis, non sei como explicarlo ben, a ver, Aida, axúdame, bótame unha man. Estéticamente que non sei como dicilo, que para gustos tamén, non sei, que non hai, dicir un corpo normativo agora mesmo é impensable, non? Sí. A ver, eu creo que a min gustaríame saber o que tivera feito Bad Bunny e o seu equipo se non houbera as críticas que houbo inicialmente, porque isto non tardou nada en efectivamente foi unha reacción á acción, claro. Exacto. Bueno, eu creo que é certo que ao final a vida é claroscuros, non? Todos de alguna forma navegamos na incoherencia. Eu, neste caso, por exemplo, sí que bailo moi a gusto a música de Bad Bunny. É certo que non quería pagar a dinerada que se pedía para ir ao concerto, así que non tiven a ocasión de ir. Tampouco intentei, sinceramente, pero sí que a desfruto. Estou por aí cos amigos e poñen unha canción que me guste de Bad Bunny a desfruto, pero é certo, coincido con Paula, en que hai moitísimo que facer todavía cos artistas masculinos do xénero latinoamericano, pero de moitos outros xéneros. Eu estaba recordando agora que na miña casa son moi fans de Sabina, pero a Sabina colles as letras, e as letras de Sabina, por exemplo, sí, pero non se vende xa como referente feminista de nada. Claro, non, o que pasa é que eu creo que Bad Bunny, polo menos dende o meu punto de vista, nunca foi un referente feminista, senón que en Estados Unidos coa Super Bowl convertiuse de alguna forma nun referente da defensa dos dereitos dos migrantes, pero feminista eu non o vi, nin sequera o concepto foi en sí, non? Adxudicaronlle moito o pack ideolóxico de progresismo, o sea, incluso por eso eu é que nin siquiera o culpo a él directamente, sino o sector máis progresista, o sector máis progresista que carente de referentes colla calquera. O sea, non que ten que ofrecer Bad Bunny política ou filosóficamente. Eu creo que unha figura pode ser, por exemplo, un referente á hora de reivindicar os dereitos das persoas migrantes, por poñer un exemplo, porque neste caso a Super Bowl xerou un impacto moi grande en Estados Unidos e tal, el sí que fixo unha defensa cerrada de todos os países de Latinoamérica, do seu país, que é unha persoa que o leva moi por bandeira, pero claro, quizáis... Pero é unha crítica totalmente metida dentro do sistema, senón non é unha crítica totalmente sistémica que non está señalando os fundamentos últimos do sistema que están permitindo esas políticas inmigratorias ou esa violencia brutal, porque efectivamente o que fixeron con esos corpos
militarizados policiais en Estados Unidos é lamentable, non? Pero claro, se lle dan o maior escenario do mundo para dicilo é porque non ten nada nin de revolucionario nin de transformador. Son esas concepcións... Eu non estou de acordo agora, eu creo que, por desgracia, estamos nun momento no que reivindicar os dereitos humanos é revolucionario. Non debería, pero creo que agora mesmo é, tendo en conta, por exemplo, como é o marco político en Estados Unidos agora mesmo, non? Pero estou totalmente de acordo contigo en que de feminista non ten nada. E con respecto da casita, pois un pouco mesmo. Eu creo que agora xerou unha polémica, eles reaccionaron, pero inicialmente o que había aí eran influencers con moitísimos seguidores, todas moi guapas, a maior parte delas mulleres, e despois a xente que estaba seleccionada entre o público, o casualidade, todas estaban, digamos, dentro duns estándares bastante antigos do que a belleza e a estética. Bueno, pois hoxe aquí neste programa somos maioría mulleres, está Iván solamente, e tamén está ben que ás veces sexamos nos maioría. María, que contas ti? Pois as dúas preguntas, sí e non, respectivamente. Atopeime co Papa, atopoume el máis ben porque eu non ia buscando, non asistín a ningún evento dos multitudinarios, pero saía de viaxe para outras cuestións de Madrid e atopeime no percorrido dunha das ocasións das que ele estaba co Papa en móvil na rúa. Tive na ocasión de telo cerquiña, a verdade, de saludalos, se pode entender, non? Dende a distancia ese saúdo, pero, bueno, foi unha casualidade pois ben recibida. E despois co tema de Bad Bunny é que a min non me merece ningún comentario. O sea, me pareceme unha persoa que non ten ningún tipo de ascendencia, nin de formación, nin de influencia para predicar sobre nada, nin sobre dereitos humanos porque non ten formación xurídica, nin sobre feminismo porque non é feminista, nin as súas letras reflicten nada do que teóricamente se lle está atribuindo, pero, bueno, a esquerda ten unha facilidade moi habitual para convertir en ídolos e en iconos a xente que está moi baleira de contidos, en outras ocasións, ademais, para facer esa incoherencia, ese doble raseiro de critico todo, non? O que ten que ver co machismo, co ataque ás mulleres, pero despois estou encantada bailando aí detrás na casiña con un tipo que me invita só porque me invita porque teño un bon corpo ou porque el considera que sou unha muller atractiva e que, polo tanto, vou xerar ese influxo que el quere recibir como impacto positivo. A mí eu non blanquearía nunca ese tipo de conductas, con independencia de que a música non me gusta, pero tamén recoñezo que hai outras músicas de outras etapas ou de outros autores que me gustan, pero que non compararía, nin mercaría, nin me prestaría a asistir a ese tipo de eventos deses artistas que comulgan tamén e cabalgan en contradiccións. Non me gusta. Ese encontro que finalmente se produciu entre o Papa León XIV e Bad Bunny no Bernabéu, que lectura fas ti exactamente? Bueno, fago a lectura e que aproveitou... Quen aproveitou? No, hombre, Bad Bunny aproveitou a ocasión. É que comparar... Non quero usar frases que despois me reporten críticas, pero é comparar, non sei, unha cousa totalmente fora do normal, un icono mundial... Pero quero dicir que o Papa non te recibe se el non quere. Sí, bueno, pero estaba no Bernabéu e o artista acercouse e o Papa seguramente non declinou esa posibilidade de velo en privado, de salúdalo cortésmente, seguramente non foi nada máis aló dun saúdo, no que o artista se acercou ao Papa, non o Papa ao artista, non? Foi un encontro privado, pactado. Sí, home, só faltaría que tiveramos a foto, non? Non, quero dicir que non foi improvisado. No, hombre, claro, hai que pedir permiso, entre outras cousas, porque todo o tema da seguridade, o protocolo, os tempos que van moi medidos durante esta estancia de León XIV en Madrid, temos visto como foi unha xenda ben axustadiña para un home dunha edad avanzada, aínda que está moi xoven, que está moi áxil. O outro día contábanme un dos organizadores da Conferencia Episcopal aquí en Madrid que xoga todos os martes ao tenis, casi por tempo de 2 horas. Hoxe poderá xogar o tenis? Home, hoxe non creo, pero cando está no Vaticano, cando está na súa habitualidade, na súa rutina, xoga todos os martes o tenis 2 horas, gustalle moito, e despois dicíame que está completamente conectado co mundo das redes, de internet, ten un teléfono, un reloxo intelixente, pero ademais é que usa WhatsApp a diario. WhatsAppéase a diario con un ex compañeiro da Orden Agustina de aquí de España,
co que conviviu antes de ser papa, por suposto, cardenal, incluso ordenado cardenal, e con el sigue falando todos os días por WhatsApp. Bueno, que é un home especialmente comunicativo, sí que nos deixou a clara evidencia, porque tivo a oportunidade de falar ou non falar, ou de profundizar ou non profundizar, e polo que vimos ata agora na súa viaxe apostólica aquí a España, está pronunciándose en conciencia demais, Iván. O sea, xestos e palabras. Claro, hai forma e fondo. Claro, eu pensei que iba a ser máis forma, non esta forma de comunicar. Estamos acostumados a que se xa de outra maneira, probablemente. O Vaticano, máis diplomático incluso, pero bueno, se collemos o discurso, foi largo relativamente o discurso no Congreso de media hora, pero bueno, logo en extensión eran 5 páxinas, non? O que ten unha cadencia a hora de falar moi templada, un pouco lento, entendo que, bueno, ainda que estuvo moitos anos en Perú, ten doble nacionalidade peruana-estadounidense, tamén non é a súa lengua materna o castelán, lóxicamente, que foi o que empregou, pero profundidade tena, así se viu, non foi, se tuvo que falar, quizáis a cuestión da eutanasia e o aborto, que foi o que non mencionou directamente, lóxicamente tampouco mencionou a Trump, pero bueno, as referencias son moi claras en contra de xa non da guerra, en contra da visión máis soberanista, unilateralista que ten Estados Unidos, senón incluso do novo tipo de guerra moderna, non? Pues, con referencias a como se utilizan as novas tecnoloxías na guerra. Bueno, eu creo que fíxome moita gracias a esa ovación tan longa, eu creo que un respeto protocolario, pero os comentarios tanto do líder da oposición como desde o goberno coincidindo plenamente co seu discurso, bueno, eu creo que había cuestións que marcaban bastante diferencias co que defenden uns, tanto uns como outros, por moito que intentasen buscar as coincidencias. Bueno, pois xa que sacas o tema de que estivo no Congreso, era a primeira vez na historia no que un papa estaba e participaba nunha sesión do Congreso dos Deputados en España. Imos ver exactamente como foron discorrindo esas horas durante a mañá de o luns, foi? Exacto. Sí. É a primeira vez que un papa entra no Congreso de España. Un auditorio de 700 persoas recibiu a León XIV cunha grande ovación á súa entrada ao Salón de Plenos. Asistiron todos os deputados e senadores agasos de Podemos e do BNG, tamén os expresidentes do goberno, coa ausencia de Felipe González e de Rodríguez Zapatero. Diante deles, León XIV pediu unha renovación moral da política, clamou contra a polarización e chamou a rebaixar a agresividade verbal. La pluralidad política no debería degenerar en descalificación permanente del adversario. La firmeza no exige desprecio. La discrepancia no conlleva humillación. O Papa centrou boa parte da súa intervención no problema migratorio, para o que pediu unha cooperación multilateral e condenou abertamente a discriminación dos inmigrantes. Ahí donde una persona es discriminada por su origen nacional, étnico, religioso o lingüístico, o por su condición económica y social, se vulnera gravemente el principio universal de la igual dignidad de todos los seres humanos. León XIV defendeu a diplomacia fronte ás armas para construir a paz, reivindicou a familia como piar da sociedade e criticou o aborto e a eutanasia. Toda vida humana debe ser reconocida y custodiada desde su concepción hasta su ocaso natural. Un discurso de media hora de gran carga política e moral que concitou eloxios. Estamos tan mal que hay que dar la bienvenida a este tipo de discursos. Una visión también humanista, de poner en el centro a las personas, y en eso coincide con la idea que tenemos en el Gobierno de España. Yo lo único que puedo es suscribir desde la primera a la última de sus palabras. Muchas gracias. A intervención do Papa rematou con 7 minutos de aplausos e o Parlamento en pé. María, clara implicación das palabras do pontífice. 7 minutos de aplausos no Congreso dos Deputados.
A mí sorprendeume, non? Creo que algúns non entenderon o mensaxe do pontífice. Sí? Creo que arrimaron as coas súa sardiña, pero que non entenderon o concepto base dese discurso, o que implica a doctrina social da Iglesia e o catolicismo como doctrina de fe, que é a que inspira ese discurso político, que aínda que León XIV visitaba España como o máximo representante da Iglesia de Roma, tamén é xefe de Estado, porque é o xefe de Estado do Vaticano. E sorprendeume certamente ver esa unanimidade no aplauso. Eu congratúlome de que fora así e de que fose tan prolongado, pero creo que algúns dos que aplaudiron non entenderon a mensaxe. Para min houbo varias patas importantes, varias patas nas que, ademais, León XIV amosou que non se pon de perfil. É dicir, el está representando unha confesión religiosa concreta, que ten unha serie de acordos e de concordatos que a privilexan, se queremos porlle ese adxetivo fronte a outro tipo de sensibilidades religiosas ou de fes, confesiones religiosas no noso país que non teñen esos acordos ou a ese nivel, entre outras cousas porque non teñen a relación Iglesia-Estado que traspasa durante décadas a realidade española e afunde, ademais, no humanismo cristiano as nosas raíces. Sendo un Estado aconfesional, pois é moi singular que a rúa saíra a toparse con un líder religioso tan marcado e que ten tanta influencia en todo o mundo, o que máis influencia ten en todo o mundo, non? Pero para mí hubo quizáis dúas cousas, ou tres, quizáis se me apuras, que foron, digamos, nucleares, non, nese discurso. A primeira, a defensa da vida, en contra do aborto e da eutanasia, clarísimamente, o Papa León XIV, protección dende a súa concepción, ata o seu ocaso, o sea, non hai medias tintas nesa afirmación, é moi taxante, non? Segundo, o dereito inalienable, dixo, dos pais a elixir libremente a educación que queren dar aos seus fillos. Unha mensaxe, evidentemente, dirixida a aqueles que non apostan ou que non queren aglutinar ou contemplar dentro dunha educación libre e voluntaria dos pais aos seus fillos, segundo as súas conviccións, dixo León XIV, determinadas orientacións educativas que comportan formación religiosa tamén, e que, por lo tanto, permitirían a calqueira pai ou nai elixir esa fórmula para os seus fillos con independencia da súa fe e da religión que practiquen, que me parece moi universal o mensaxe. E despois, a terceira definitiva... Sí, vai moito máis alá porque fala das diferenzas, non? Sí, claro, por suposto. Desvincular a diferenzas e facer da diferenza un valor, non? Que as familias sexan, pois, eso, que as discrepancias sexan algo para aumentar a concordia entre todos, non? Que busquemos as discrepancias para facer unha concordia. Falou de puntos de encontro, falou da familia como núcleo básico desbotar a polarización, estamos escoitando a palabra paz constantemente. Desnaturalizando, é dicir, mandou mensaxes importantes. E despois a última, que a mí me parece tamén moi relevante, que nesa defensa da dignidade humana, na que entra tamén esa defensa da vida dende a concepción ou hasta o caso, e sobre todo nos dereitos das persoas migrantes, que defendeu tamén a ultranza, como non pode ser de outra maneira, tamén engadiu unha parte que creo que se lle escapou a algúns dos que celebran, dende a súa perspectiva de partidista, para arrimalas coa súa sardiña, e o tema da inmigración. E dixo, sen alterar tampouco o dereito de cada un a seguir traballando na súa terra e vivindo na súa terra. É dicir, vai máis alá a mensaxe, non é só de acollida e de respeto aos que chegan, senón que é de que estamos facendo para permitirlle a eses que fuxen porque non teñen outra opción, que non sempre fuxen a unha vida millor, porque ás veces non é así, que poidan seguir nos seus países de origen, nas súas sociedades e demais, con toda a dignidade e con toda a axuda. Que sair do país sería maravilloso. Pero eso que pos sobre a mesa, María, é importante. Pensas ti que continúa habendo certa polarización ou que cada un, entendo que cada unha das tendencias políticas está achegando un pouco a figura ou o contexto, digamos, ou a mensaxe do pontífice ao seu lado? Aida, non sei que pensas. Sen excepción. O Papa está pedindo que despoliticemos e que despolaricemos, e pensades que se sigue
polarizando? A ver, é que eu creo que coas súas palabras, mesmamente. É que o Papa é un líder relixioso, entón ele está realmente nas palabras do Papa, efectivamente sí que vexo pois unha implicación, el sabe que as súas palabras van a ser interpretadas en todo o país e que dependendo de quen as interprete, pois se vai dicir unha cousa ou outra, pero o discurso do Vaticano ou o discurso, digamos, do catolicismo non ten mudado, el non está traendo un discurso novo, o novo quizáis sexa o contexto no que se escoita ese discurso, non? E por suposto, pois que está facendo... A reinterpretación que el mesmo está facendo quizáis dese discurso de séculos do catolicismo. El probablemente sabe que efectivamente as súas palabras van ter lecturas políticas porque ademais está facendo un discurso no Parlamento Español, pero eso non quere dicir que o discurso sexa novidoso por parte da Igrexa. É o discurso da Igrexa, realmente. Non escoitamos nada novo. O que si é novo é, pois eso, o contexto político, non? Eu non creo que os partidos políticos non entenderán o discurso, eu creo que isto é unha cuestión de respeto, é un líder espiritual con moitísima influencia no noso país, sexas ou non crinte, aí estaba outro día repasando os datos, máis dun 50% da poboación española se define como católica, é unha cuestión de respeto institucional. Podes perfectamente estar sentado nesos escanos e non ser católico, e escoitar tranquilamente un líder relixioso. Eu creo que, de feito, eso é o normal. O normal a toda agora era escoitar cousas que non necesariamente estás de acordo con elas, poder escoitalas, poder opinar, poder debatir. Eso era o normal na democracia, polo menos ata hai pouco. Con respecto ás palabras do Papa, efectivamente, eu creo que as forzas políticas están cada unha, de alguna forma, interpretando o que queren. O goberno é evidente que non ten a posición do Papa con respecto ao aborto nin a eutanasia. De feito, está tratando de blindalo pola Constitución, o propio aborto, non? Temos aprobado unha lei de eutanasia en España que se está a aplicar. Entón, claro que non ten esa posición. Igual que o Partido Popular está apoiando a prioridade nacional, que basicamente dicir os españois primeiro, cando o pontífice di literalmente un mensaxe contra a discriminación das persoas migrantes. Claro que as persoas migrantes teñen dereito a traballar no seu país, por suposto que teñen, pero cando a xente se tira ao mar cun bebé de 3 meses nun brazo, non é porque crea que ten futuro no seu país, é porque está tratando de buscarse a vida igual que faríamos calquera de nós. Entón, creo que hai unha contradición clara tamén coa dereita e coa ultradereita. Despois saen todos aí a decir, ai, sí, bueno, suscribo cada coma. Bueno, non, realmente, se vamos ás outras políticas, non suscribes cada coma. Pero entendo que o típico día que, bueno, como un líder espiritual non queren xerar polémica co Papa, como, por exemplo, si fixo Trump, non? Aquí tivemos máis altura, creo, en prácticamente todo o arco parlamentario. Pero é certo que sí que vimos certa tendencia que, bueno, non sei se todos os grupos políticos, pero moitos políticos tiveron a iniciativa de buscar a foto co Papa. Sí, eu creo que sí, que cada quen quiso instrumentalizar a visita a Papa... Bueno, ainda queda, porque o Papa agora está en Barcelona. Queda, e verás en Canarias, co todo o tema migratorio, creo que vai ser a foto que máis busquen dende as esquerdas, van no poñer como referente. Mira, deulle, por unha vez voulle dar a razón a Gabriel Rufián, que decía, bueno, que aplaudimos, estando como estamos, tamén debería facer algún tipo de autocrítica a ele e os partidos de esquerdas no sentido de por que estamos como estamos, por que a esquerda ou parte da esquerda, cuidado, pareceme moi ben, somos un país, sexas ateo ou sexas ou non creas, perdón, somos un país culturalmente católico, non? O propio Papa falaba da identidade dos povos e obviamente eso forma parte da nosa identidade. Nós somos resultado do dereito romano, do cristianismo católico, da filosofía griega, e creo que podemos poñelo en recoñecemento, sexas creyente ou non? Entonces, estamos nun momento que a parte da esquerda pode acoller o Papa incluso como referente polo contexto, como decía a compañeira, e tamén porque non hai figuras de autoridade moral propia, non? En todo caso, o que decimos é importante, e por eso o mismo Papa, o chegar ao Congreso, as primeiras palabras son: veño aquí como obispo de Roma e pastor da Iglesia Católica, porque non quere esa lectura política. Obviamente ten implicacións políticas o que dice, non? Pero o que foi a falar ali está basado no humanismo, está basado na doutrina social católica da Igrexa, non? Entonces, para analizar isto de forma honesta, eu creo que todos debemos, os primeiros os políticos, pero non van a facer, creo que debemos sair do prisma ideolóxico e da apropiación indebida
que cada partido ou grupo ou grupúsculo fai das palabras do Papa. Por qué? Porque senón de outra forma vanse a seguir cavando as trincheiras polarizantes e disgregadoras que o mesmo Papa condenou, non? Entonces, esa creo que é unha lectura que debe facerse. Logo, gustoume moitísimo tamén respecto, e creo que non o tratou naide e creo que é digno de ser recordado, o recoñecemento que fixo o Papa do legado hispánico e o recoñecemento que fixo da nosa historia, falando dos Reyes Católicos, falando da Escuela de Salamanca, falando de Francisco de Vitoria, que debemos estar moi orgullosos porque además foron precursores da defensa da dignidade humana e do dereito internacional, non? Entonces, que teña que vir o Papa a recordarnos o noso legado, que pareceme pois un pouco... creo que é síntoma da endofobia que temos na propia nación. De feito, destaco unha frase súa que decía que esta noble nación xamais perda a memoria das súas raíces e a audacia de mirar e construir futuro. Eu estou totalmente de acordo, non? O sea, non se trata de ser conservador tampouco, o sea, pero se trata de recoñecer esas raíces. E logo, só unha última pincelada sobre a cuestión migratoria que se está a falar. A ver, é que simplemente está sendo perfectamente coherente coa doutrina social da Iglesia, o sea, simplemente está, e con eso non está atizando nin a esquerda nin a dereita, que logo cada un instrumentalice, pero verdadeiramente obviamente lanza mensaxes que ben está que o reciban como críticas, porque tirarlle das orellas tampouco está mal, non? Pero, en todo caso, inmigración, o que dice, en primer lugar, dignidade, trato digno ás persoas, en segundo lugar, obligación de integrarse tamén, e en terceiro lugar, dereito a permanecer na propia terra, doutrina social católica. María, concordas? Sí, bueno, o que dicía antes, non? A mí pareceme que a mensaxe está moi por enriba desa lectura que, insisto, creo que non entenderon os políticos españois ou unha boa parte deles, porque, insisto, aplaudir determinadas mensaxes dende un hemiciclo cando estás traballando dende hai 8 anos para facer todo o contrario do que estás aplaudindo, a mí parece incoherencia. Se o queremos levar ao terreo político e facer esa lectura política que fan os políticos. Se non, pois ti dis, oye, eu aplaudo por educación, pero non concordo con nada do que dixo no seu discurso, que tamén é moi válido. É dicir, este señor ven como representante obispo de Roma da Igrexa Católica, eu recibo neste hemiciclo dun país aconfesional no que estamos abertos a escoitar dende a nosa posición democrática calqueira discurso que queira entrar neste hemiciclo falando de figuras icónicas e representativas da sensibilidade de moitos dos cidadáns españois, e simplemente aplaudín por educación, iso poderon dicilo, non? Nos pasillos, pero non concordo. Home, se nos pomos a ser máis papistas co Papa, empregando a expresión do castelán así máis de andar pola rúa, pareceme máis coherente a postura de Podemos e do BNG, sinceramente. Sen compartila, porque eu non estou nese espectro ideolóxico, nin creo en nada do que defenden ningunha das dúas formacións, estou nas antípodas. Pero, se ti queres ser coherente e mandar unha mensaxe política ou aproveitar a visita do Papa para facer política, que é o que en definitiva están a facer os que están aproveitando a súa mensaxe, pois é máis coherente, se non concordas, non practicas o catolicismo, non queres financiar a Iglesia, queres acabar con todos os acordos para a educación concertada, estás facendo todo o día proselitismo anticatólico e anticlerical, pois, home, eu creo, o coido, que máis intelixente e máis coherente, se falamos, insisto, dende o punto de vista político, pois non concorrer. Bueno, imos escoitar o pontífice porque falou moito nestes días en Madrid, en moitos foros máis pequenos, con audiencias maiores, máis dun millón e medio, non, preto dun millón e medio de persoas estiveron este domingo nesa Santa Misa que oficiou en Cibeles. Imos escoitar algo do que dixo o Papa aquí en Madrid nestas últimas horas, aínda a espera de escoitar o que vai dicir nestes próximos días en Barcelona e tamén nas Canarias. Hoy reconstruir significa reconocer que en la pluralidad de voces y visiones que a veces recuerda la dispersión de las lenguas, existe, sin embargo,
una posibilidad luminosa, la de edificar juntos, transformando la diversidad en un recurso y haciendo de la escucha y del diálogo el terreno común en el cual hacer crecer la justicia y la fraternidad. Aida, podía ser unha lectura deste discurso ou calquera outro do Papa como puntual ou temporal, acotada nun discurso que dixo, ou nunha frase, ou nun parágrafo, ou nun momento, pero é que insistentemente León XIV está mandando esta mensaxe en todas as súas intervencións, en todos os contextos. Sí, é que eu creo que o Papa non é axeno o que está ocurrindo a nivel mundial, non só a nivel nacional, non? A polarización e os, digamos, discursos de extremos de xente que non quere escoitar nada de outras persoas que non pensen como a ela, que crea que o ideal é non presentarse a escoitar a alguén porque pensa diferente, eso está todo o tempo collendo forza, as correntes ultradereitistas están cada vez máis fortes e o Papa ve, non tanto a nivel político, pero sí que ve que esa intolerancia... A nivel social. Sí, unha intolerancia social está cada vez estendéndose máis. Eu creo que é unha mensaxe moi... Aparte de que, por suposto, é coherente coa doctrina da Iglesia, creo que é unha mensaxe de responsabilidade social e, ademais, que unha persoa con unha influencia mundial que poucas persoas agora mesmo teñen a nivel global ou que polo menos son capaces de aunar, exactamente, que son capaces de aunar a tantas persoas tan distintas, non? Creo que é un acto de responsabilidade por parte do Papa, sinceramente. Eu creo que o interesante desta visita a min resultame que de alguna forma é unha visita dun líder religioso e dun xefe de Estado, por suposto, pero é moi interesante porque creo que pon frente ao espello a xente, en xeral. De feito, especialmente falando do tema da tolerancia. Cando escoitas os discursos da xente reaccionando ao Papa, daste de conta moi rápido quen é capaz de escoitar a alguén distinto e de respetalo e de quizás incluso pensar que pode aprender algo dun discurso que non ten por que compartir. E fobias de cada un. Exacto. E quen está absolutamente polarizado a día de hoxe e cree que a única forma de ver o mundo correcta é a súa e que non ten nada que escoitar nin que aprender da xente que non pensa como ela. Sobre isto que dis, sí que é certo que comentando con xente aquí en Madrid estes días, sí que hai xente que valora esta mensaxe, seguramente moitos dos que estades están en casa tamén pensan que o Papa está dicindo algo que socialmente estamos demandando ou que se está demandando, non? Que esa polarización que o mellor está tan exposta ou tan evidente no tema político, a nivel social xa está empezando a cansar un pouco o que se pide na rúa é que se baixe unha marcha na polarización. Non sei se ti estás de acordo, Iván. Sí, home, eu creo que hai bastante hartazgo nese sentido, non? De feito, a xente desconecta moito precisamente por eso. Lóxicamente, claro que non é axeno o seu tempo o Papa, o seu mensaxe son dos que perduran, quero dicir, cando fixan unha línea é por algo. E con este Papa había moitas dúbidas de se iba a seguir a línea do seu predecesor ou non, que se veía como un Papa moi disruptivo, non incluso se lle insultaba desde certos sectores da xerarquía eclesiástica como progresista. Eu creo que se había algún tipo de dúbida, esta semana estás solventando todas, é bastante continuador, eu creo que de Francisco, e por eso eu creo que sí que é novidoso. Decides que o mensaxe da doctrina social da Iglesia sempre estuvo aí, pois claro, pero o da doctrina social da Iglesia, non todos os papas seguiron a doctrina social da Iglesia, e houve moitos que tuveron unha doctrina moito máis tradicionalista, e vimos papas incluso que se puxeron de perfil no seu día co nazismo, por exemplo, non? Co cal, eu creo que esta posición é bastante valiente, eu creo que estudiada, e sobre todo que o seu predecesor abriu o camiño, quizá nos chamou moito a atención o vocabulario directo que era para esta diplomacia vaticana, lenta, non, de séculos. Eu creo que gracias a eso, polo que se ve, pouco máis de un ano deste Papa, eu creo que vai aterrizar moitas das cuestións que non puido aterrizar Bergoglio, pero veremos tamén un pouco, porque este tamén é o primeiro gran viaxe que fai en Europa, etcétera, precisamente tamén por eso a ponte con Latinoamérica. Eu creo que tamén foi un dos motivos polo que o elixiu, e ten unha mirada máis de pontes, de esa aproximación e un pouco de tender pontes entre as dúas orillas, porque eu creo que
por unha delas, pois igual se vai moita xente que era religiosa, se vai ao ateísmo, e pola outra, pois estalle falando en términos o mellor máis empresariais, estalle saindo competencia a nivel de neopentecostales, correntes evangelistas, etc. Eu creo que bueno, pois a Iglesia pois ten o seu poder tamén pois polo número de crentes que ten no planeta, entendo que intenta tamén pechar eses camiños de que moita xente pois non se tire por estas novas correntes evangelistas ou por ateísmo. Falas da permanencia da mensaxe do Papa de León XIV, de que está tratando probablemente de levantar eses cimientos cunha volta ao mellor máis actualizada. Todo o contrario, non é permanente, é efímero, é a arte dos alfombristas, neste caso imos falar dos alfombristas de Pontareas. Dirán vostedes, que teñen que ver os alfombristas de Pontareas co Papa León XIV? Pois desde esta fin de semana teñen que ver moitísimo, escribiron, e ademais coas mans, de maneira artesanal, unha parte da historia desta viaxe a España do Papa León XIV, unha vintena de alfombristas de Pontareas que estiveron o sábado aquí en Madrid facendo 16 alfombras florais, que foron os tapices que asfaltaron parte da rúa Alcalá, nese treito que vai de Cibeles, a zona máis onde están os lugares de espectáculos, digamos, ata Callao, pero moito antes, a zona do Banco de España, o Instituto Cervantes, 16 alfombras florais con máis de 30.000 carabéis que trouxeron de Galicia directamente. 20 persoas viñeron de Pontareas e casi 200 máis formaron parte dese elenco de persoas que durante a noite traballaron nesas alfombras, eran xente de Pontareas que viven fora de Pontareas e que quixeron aproveitar esta ocasión. Imos ver un pouco esta reportaxe sobre esas alfombras florais das que non só pisou esa procesión de Corpus Christi con León XIV a fronte, sino que ademais o pontífice tamén fixo referencia nas súas palabras que deu na misa da Praza de Cibeles. As alfombras florais de Ponteareas son moito máis que unha expresión artística e tiveron o seu protagonismo este domingo nos actos do Papa en Madrid. Son 16 alfombras de 3 metros de ancho ao longo de máis de 500 metros pola rúa Alcalá, por onde discorreu a procesión eucarística do Corpus Christi. Para esta fermosa e laboriosa arte floral tamén tivo palabras o pontífice. Las solemnes procesiones de este día han plasmado durante siglos la piedad, el arte, la música, la arquitectura y la vida del pueblo español, y todavía hoy expresan y manifiestan el sentimiento espiritual de este país, también a través de la belleza y la elegancia de las alfombras florales. Para decorar a rúa con esta arte floral e que todo estivese preparado, a Asociación de Alfombristas de Ponteareas traballaron gran parte da noite. Nos estivemos desde as 8 da tarde e acabamos como ás 4:30 da mañá. Xa nin dormimos, xa coa emoción de voltar e ver o proceso. Un pouco canso de estar aquí toda a noite dándolle aquí as alfombras, pero bueno, merece a pena a experiencia. Membros da Asociación de Alfombristas de Ponteareas coordinaron a tarefa dos máis de 160 voluntarios que participaron na confección das alfombras, moitos dos membros da comunidade galega residente en Madrid. A intervención transforma así unha das principais rúas da capital nun grande espazo de arte efímera con composicións que incorporan elementos da iconografía cristiá. As alfombras foron elaboradas durante unhas 7 horas e precisaron a utilización de máis de 30.000 claveis. 30.000 carabéis que trouxeron en furgoneta, por certo, tiveron que pasar uns controles de seguridade, estivemos con eles facendo reportaxe ese sábado e tiveron que retrasar un pouco a posta en marcha desa creación das alfombras porque a Policía Nacional tardou moito máis do previsto en que os cans que teñen que supervisar este tipo de, pois eso, todos os coches que entran nesa zona acotada para a celebración da Santa Misa, pois que estaba todo ben, que non había nada perigoso para a situación, e iso adiou bastante a preparación destas alfombras. Son arte efímera, pero que van permanecer xa, e dicía eu, que crearon parte da historia deste momento, entre outras cousas, esta é a primeira vez que un papa encabeza unha celebración de procesión do Corpus Christi fora de Italia. Por lo tanto, esta vez que é a primeira, esas alfombras de Pontareas estaban aí. Paula.
Pois sí, belleza efímera, pero como decía o Papa, belleza e elegancia, non? Belleza e elegancia galega, porque teño que decir que isto é unha costume bastante galega. Un pobo onde vive da costa lucense, onde vive parte da miña familia, no Carmen tamén faise estas Foz, por certo, fanse tamén estas ofrendas florais, estas alfombras, e a min pareceme maravilloso que podáramos ver ese arte galego aquí. En todo caso, unha das consecuencias positivas máis axuntas o viaxe da súa santidade. María. A mí me encanta todo o que rodea esta visita do Papa, a organización dos eventos, como houve eventos para todos os perfís, para todos os crentes, por un lado, para aqueles que... Ademais, moitos xestos, non? Porque como hai moitos detalles, entre eles porque os alfombristas de Pontareas chamáronos da Casa Real porque sabían que isto era unha arte que eles controlan moi ben. Claro, e quixeron representar tamén distintos territorios, distintas formas de facer igrexa, que é un pouco que ven reivindicando o Papa León XIV, que fai esta visita nun hito importantísimo, nunha data importantísima para os católicos, como é o Corpus Christi, que para nós é un dos días grandes do calendario sinalados, sen dúbida, absolutamente. Eu celebro, ademais, que as rúas estiveran plagadas de xente todos os días, que houvese xente que quería repetir, que quería aproximarse ao Congreso, a ver se baixaba a ventanilla, se levaba esa ventanilla baixada, aínda que non fose no papamóvil, e todo foi así, en León XIV, saiu do Congreso e acercouse a xente, os nenos foron protagonistas, recuperou moitísimo. Esa imaxe de familias achegándolle os cativos ao paso do papamóvil. Tiñamos un pouco abandonada nos dous predecesores, dende Juan Pablo II non tiñamos esas imaxes. Que agora vai nun papamóvil descuberto, tamén é unha parte importante, el vai de pé, físicamente tamén está capacitado mellor para ir de pé. É que está máis como Juan Pablo II, eu vexo como máis novo ou con máis enerxía, e sobre todo con unha mensaxe moi directa cara a eses xóvenes que van incrementando esa manifestación religiosa sen complexos, fronte a unha etapa da que vimos na que determinadas formacións políticas de esquerdas afundiron moito a súa man en loitar contra esa práctica ou contra a novidade ou a modernidade de ser religioso, nun intre no que a esquerda di que é revolucionario defender os dereitos humanos, a Iglesia leva facendo toda a vida. Entón, a mí pareceme que é moi revolucionario ser neste intre. E logo, unha única cuestión, todos aqueles que están preocupados polo incremento dos movimentos radicais dentro da Igrexa Católica, do evangelismo pentecostal ou outros movimentos que efectivamente están tomando moita forza, non os vexo criticar con tanta forza o incremento do islamismo wahabista ou salafí, que é radical non, o seguinte, non hai críticas. Entón, estamos sempre no mesmo eixo ideolóxico, que a mí me resulta bastante sorprendente. Evidentemente que sí, pero é que perdemos a perspectiva, eu creo que vimos de 40 anos dun Estado, dun país nacional católico, no que o catolicismo fixo, iba da man da dictadura franquista. Pero levamos 40 anos en dictadura, Iván. Ti falas de 40 anos. E 40 anos de constitución dun Estado aconfesional. Aconfesional que significa? Que o Estado non impón ningunha religión a ningún dos seus cidadáns. Entón, o franquismo xa non está nos 40 anos de constitución. Home, hai que superalo en algún intre, digo eu. Sí, pero de feito que quero decir reforza a túa tese. Pero bueno, xa queres interpretar como que te estou contradecindo, non, estou reforzando a túa tese. Que pasa? Que eu creo que eso pesa moito. As novas xeracións, quizáis, lóxicamente, eso non o viviron, eu tampouco o vivín por sorte, pero na miña todavía pesaba un pouco eso, non? Quero decir, todavía tiñamos unha a xerarquía eclesiástica que si viña do franquismo. Eu creo que, que tiña outro tipo de doctrina e outro tipo de relacionarse ca sociedade. Estas novas correntes neopentecostales, evangelistas, etc.,
O que é un salto cualitativo, eu creo, pero xa tanto a nivel de que a doutrina social da Iglesia non o que non vaya con eles, senón que é xusto todo o contrario, o que se salta é o individuo, o que se exalta é a competitividade, o que se salta é a riqueza, amasar cartos, etc. Co cal, eu creo que nos debería preocupar un pouco a todos como base desta, o sea, como están crecendo tanto estas correntes. Pero ten terrorismo declarado o evangelismo pentecostal. Quero dicir, no, sí, pero moralmente tamén está mal o salafismo e o wahabismo, Paula, xa, non, pero que aquí hai moita... Sí, sei non, pero non falo de ti, non personalizo, eu estou falando desa mensaxe de preocupación extrema con aqueles discursos radicais e diferentes, cando hai moito discurso radical e moi diferente, e cando avaliamos outras formacións religiosas ou prácticas religiosas que denigran a muller, que impoñen determinadas cuestións, e estamos minimizando porque, bueno, son as súas costumes, home, non. Pero María, pero eu creo... Bueno, a ver, eu creo... Non pode falar ou criticar algo porque sempre hai outra cosa. Non, é que hai que criticarlo todo. Se entramos nos extremismos religiosos, entramos en todos. Non, entramos en todos. Estamos falando da religión católica. No, disculpa, non. Estamos pondo un contexto sobre un movimento radical non da religión católica. Perfecto, eu estou falando de que aquí é un estado confesional no que se pode falar de outras confesións, e que se nos preguntan, nos preocupan os radicalismos, como este é un país aberto, que ten cada vez máis inmigrantes que practican outras religións, en as que o islamismo é unha pata importante, é un feito obxectivo, non é unha opinión, tamén deberían nos preocupar e criticar o mesmo o wahabismo e o salafismo. María, que, por exemplo, no marco desta visita do Papa estás botando en falta o mellor este... Non, estou botando en falta, estamos falando dunha reflexión a que fai Iván de debería preocuparnos como sociedade que valores inculcan os nosos xóvenes e as futuras xeracións este tipo de movimentos. Eu plantexome, se as novas xeracións tamén inclúen un porcentaxe importante de inmigrantes que practican outras confesións religiosas como poden facer en o noso país, porque é a confesional, afortunadamente, e o tema Iglesia-Estado está máis que superado hai tempo, a realidade é que a min preocúpame que esa crítica non se faga en calqueira fonte radical de práctica religiosa. Só sempre orientada a unha. Por que? Polo complexo de que vimos do franquismo e o mensaxe sempre o mesmo. Se falamos de islamismo, quen dixo que non se fai? Quen nesta mesa non critica o radicalismo? É que se acaban de inventar. Non, pero non é verdade. O Código Penal está perseguido e vemos que as forzas de seguridade fan o seu traballo cada X semanas sempre hai algún detido, co cal eu pensei que eso se daba por feito. A ver, pero non é verdade, porque hai que decir, vou facer crítica a ambos bandos, porque creo que hai que facelo para criticar todo o que se teña que criticar, pero non é verdade, porque quen dende o feminismo empezamos a levantar a voz contra o islamismo, comímonos moitos anos de racismo, islamofobia, o sea, foi pesadísimo, eu sufrino nas propias carnes, e de verdad que era absolutamente pesado cando realmente o que se estaba a defender eran os dereitos das mulleres. O sea, o islamismo temos que entender que además trascende a fe, é un conglomerado geopolítico de corte expansionista e non se pode permitir. Eso por un lado. Agora ben, a dereita que só sabe falar de islamismo tampouco vale, nin a dereita que só fale de islamismo, nen a esquerda que só fale de neopentecostal, bueno, eso, evangelistas, pero dese evangelismo concreto, porque además é o que trae a teoría da prosperidade, que é puro ultraneoliberalismo. Que vai ligado a dictaduras en Latinoamérica. Efectivamente, e a min pareceme perigosísimo tamén, porque son uns valores absolutamente desgregadores de anticohesión social. Entón, creo que hai que denunciar ambas cousas. Por suposto, hai que denunciar ambas cousas. Os radicalismos denunciámoslo sempre. Se queredes falamos agora, se nos deixa sabela sobre islamismo, pero como estamos a falar de visita dun papa e do catolicismo... Pero saiu a reflexión. Sí, saiu a reflexión dun compañeiro que falaba sobre... Aí van. Por criticar unha cousa, teño que apoiar a contraria. Igual que unha cousa non quita a outra, eu, por deixalo polo menos esbozado, outro día tiña a ocasión de escoitar un dos agustinos, dos que estaba a falar antes, que é a orde a que pertence o Papa,
e falábamos dos abusos na Igrexa, que é outro tema no que o propio pontífice ten entrado estes días en España. E claro, ele dicía, bueno, que os abusos tamén se producen dentro do seno da familia, por suposto, hai que perseguilos, pero igual que unha cousa non quita a outra, tamén hai que falar dos abusos dentro da Igrexa, non? En todas as partes nas que se producen. E tendo en conta, ademais, que na Igrexa, polo menos española, hai documentados casos nos que se ten apartados religiosos non castigalos, simplemente apartalos cando se tiña conciencia de que estaban a producirse, non? E creo que é outro punto interesante desta visita. O Papa comprometeuse, de feito, coas vítimas. Sí, porque entrou sin ningún problema. Dixo que ia buscar consolo e curación. Sí, unha referencia na conferencia episcopal. Por suposto que hai que denuncialo e criticarlle a enorme incoherencia, cinismo e dor absoluto. Unha igrexa que fala de iso, doutrina social da Iglesia, a dignidade humana, non se pode permitir esos casos e tense que buscar resarcimento. E propios obispos e propia xente de boa fe dentro da Igrexa di que é unha vergoña como se ventilaban os casos. María me mira, quere dicir algo, creo. A ver se vou ter tempo a dicir dúas cousas nada máis. Simplemente que hai que facer un recoñecemento das víctimas, por suposto que sí, e tomar todas rápido, porque todos queres falar, estou no compromiso de dar as palabras, tedes que medir vos tamén para que haxe tempo para todos, non podedes falar só unha persona. Que todos os papas recoñeceron eses abusos, pediron perdón, están... Os papas sí, pero a Iglesia non. A ver, non, é o Papa que representa. Estamos a falar de que o Papa representa a Igrexa Católica. Todo o programa non se pode opinar de nada máis que a Igrexa Católica, porque é o Papa o máximo representante da Igrexa Católica na Terra, pero agora os papas sí, pero a Igrexa non. De feito opinamos, María, sí que se pode, que de feito opinamos. A ver se podo terminar e remato. Simplemente, a doutrina social da Iglesia, o Papa que marca o tema dos abusos, está xa hai tempo abonado en ese terreo de pedir perdón, arrepentimento, expulsión de todos os pederastas, como non pode ser de outra maneira, porque é vergoñento, é repugnante en calqueira ámbito do mundo, da religión, non religión, da educación, dos clubes deportivos, da política, do que sexa, os abusos sexuais. É noxento. Entón, a min pareceme que isto xa está abordado, xa hai unha comisión de investigación aquí en España no que a Conferencia Episcopal está asumindo todo o relato, pedindo perdón, tratando de facer, bueno, pois, de solucionar isto que, insisto, unha vergoña histórica, pero tamén hai que, eu insisto, no mesmo tema, dende 2021, aquí temos máis de 47 matrimonios forzosos doutras religións, con menores de idade, en Cataluña. Bueno, pois podo falar do que eu queira? Bueno, pero non todo o tempo, sí, do que queiras, por suposto. É recibir... Non, María, sí, podes falar do que queiras, eles tamén poden reaccionar igual que reaccionas ti. Quero dicir, isto é un debate... Pero non fago así cando falamos demais. Non fago así, pero bueno. O resto deixamos de falar. Venga, que falen eles, que son os que teñen a razón. María, aquí falamos todos. É un debate isto, xa sei que ás veces roza que a xente non pense como a ti, pero estamos para debatir, creo, non pasa nada. Iso digo che o mesmo. Claro, pero cando ti interrumpes a alguén... Non, eu non interrumpí. Por favor, estamos nun programa de televisión, parade, non, pois interrumpo eu. A xente que está na casa quere que debatamos, que deamos contexto, e cada un coas súas ideas, respetando máis ou menos cada un que faga o que queira, pero estamos nun programa de televisión. Hai xente que está vendo e que está escoitando, entón temos que ter a capacidade de poder lanzar unhas mensaxes que sexan un pouco tamén, non diría vistosas, pero sí, estamos nun programa de televisión, temos que ter en conta que hai xente escoitando. Entón, hai que respetarse uns e outros. Por favor, non me poñades a min tampouco no compromiso de ter que quitarvos a palabra, porque non quero eso. Somos adultos e tamén sabemos medir. Queda 1 minuto 50 segundos. Repartimos 10 segundos para cada un, se vos parece rápido. Tema pederastia, pediuse perdón, pero faltaba reparación, e foi o que lle costou a Iglesia Católica Española, a Conferencia Episcopal, torcer o brazo neso. Veña, fin, seguinte, que non se diga, falamos todos. Tema abusos, a reunión... Falando que queirades, Sí, bueno, queda 1 minuto de programa. A reunión co Vaticano anunciouse o venres a última hora e todos os vaticanistas do mundo coinciden en que non é algo habitual. Levábamos falando desta visita meses, coa xenda cerrada. Fíxose rápido e, na minha opinión, podía terse feito de outra forma. Todas as asociacións din que non están representadas. María. Nada máis que engadir. Caramba. Pois ahora tamén... É que non pude rematar e non me dá tempo, entón deixo para outro día. Gracias, Isabela. Eu simplemente quedarme cos mensaxes do Papa, entre outros, como xa falamos moitos deles, de moitas cuestións concretas, quedome con un final que fala el sempre da unidade verdadeira
que a unidade verdadeira cohesiona na diversidade. Somos un país, unha nación rica, diversa, isto mismo dixo hoxe en Cataluña, unidade, e todos os demais mensaxes positivos do Papa. Bueno, pois unidade tamén queremos trasladarnos desde aquí, aínda que vexan que ás veces hai certa ton de discrepancia, que a discrepancia sexa tamén o punto de conexión para a diferenza, que iso nos enriquezca a todos. Iso é a nosa intención neste programa, e iso é o que queremos transmitir desde aquí. Grazas por acompañarnos. O vindeiro martes estamos de novo 6:30, xa o saben, Conexión Galicia na G2, a 6:30, 7:30 en directo, e repetición na primeira canle da Televisión de Galicia a partir das 12:30. Nos marchamos. Grazas, Iván, grazas, Aida, grazas, María, grazas, Paula. Imos ao concerto de Bad Bunny. Chao. É mentira, é mentira. Bien, sabe Dios que no.